recortes e austericidas. Isto está facendo que as mulleres vivamos un retroceso nos nosos dereitos e na nosa igualdade sen precedentes. Ahora mismo as mulleres seguimos tendo un papel moi subalterno no acceso ao emprego. Seguimos sendo as que temos os traballos máis precarizados, as que temos traballos a media xornada. Ademais disto, hai que sumar que as mulleres temos unha dobre xornada, é dicir, ademais da explotación que estamos sufrindo no mercado laboral, seguimos encargándonos de todo o traballo reproductivo e de cuidados. Por iso é tan importante que as mulleres sigamos saindo á rúa en datas como esta, o 1º de maio, que é o Día Internacional da Clase Traballadora. É importante que as mulleres sigamos loitando e organizándonos, porque se queremos crear unha alternativa anticapitalista, hai que defender o traballo digno para todas as mulleres, igual que para toda a clase traballadora.